Para hacer o limo necesitamos una cortar música. Tienen que pasar los niños de la corda bailando. Los otros se colocan en fila. Non poden agacharse. No hagas trampas, Oliver. Xoguete. Pintamos unha azul. Ves muchas corredes. Tenemos que continuar. Los niños tienen que coger un pez de un solo color. Quien gana el niño con más peces. Ya pesca peces amarillos. Ya pescar peces azules. Ya pescar peces rojos. Voy a pescar peces verdes. Lola. Es uno. Es azul. Nuestro juguete es el futbolín. Hay dos equipos, el rojo y el azul. Y pueden jugar dos o cuatro niños. Gana el que meta más goles en la portería contraria. De las sillas. Cada niño tiene una silla menos uno. Bailamos alrededor de las sillas y cuando se pone la música nos sentamos. Y alguien que se queda sin silla. Y primero hay que coger los palillos y después tirarlos, y hay que ir quitando palillos y de debajo se mira y hay uno que es el que más vale, que es este. Este. Y hay que quitar los palillos y empieza un jugador quitando los palillos y con este se pueden mover los demás y gana el que tenga más palillos. Este es el juego de las cuatro esquinas y hay cuatro esquinas y uno se pone en el medio y el otro y le dice si hay fuego en su casa y responde no, y después todos se tienen que cambiar de casa. ¿Hay fuego en tu casa? Eu vouvos ensiñar como facer un diablo con dous embudes. Primeiro collemos unha unha arandela e poñémola aquí. Despois collemos un tornillo e metémolo así. Despois collemos No, outra arandela. Outra arandela e despois un cilindro. Despois collemos outra arandela máis e collemos el outro embudo. Poñemos unha arandela, metémolo así. Corta. E agora poñemos a chueca. Ao revés, ao revés. Xa. Necesitamos ferramenta e dous persoas para montar. Poñemos esto aquí. Collemos esto. Por outro lado ese. Por outro lado. Dalle a volta á chave. Aí. Aí. Gira, gira. Empezamos a girar. Gira. Aí está. Fuerte. Apretamos forte, dillo. Apretamos forte. Tira, dalle, aí, dalle, dalle. Aí está. Ahora quita a chave. Quita. E xa temos o diábolo. O diábolo. Con unha corda e dous paus de a corda un metro e os paus 35. Veña. Con unha corda de un metro e unos paus de 35 centímetros cada un, e collemos un extremo da corda e o atamos ao pau. Ahora collemos o outro extremo e atámolo ao outro pau. Tres, ya. Ahora poñémosle un pouco de cinta para asegurar o fío. Moi ben. Ahora hai que aprender a bailar. Súbeo. Aí. Moi ben. Íbamos explicar o xogo da lecherita. Pódese xogar dos xogadores ou máis. Ponse unha man cara arriba e outra cara abaixo. Segundo paso. Segundo paso, tes que chocar. Sí. Terceiro paso, tes que aplaudir varias veces. Espera. Esto faise seguido segundo cantamos a canción da lecherita. Lecherita, a dónde vas? A por leche, a por pan. ¿Tienes novio? Ya lo creo. Que se llama Timoteo. Subí al piso, tira la maleta, mamá me besa, yo le pego a ella. China, China, Japón, me dio la vuelta el poco. Dos, tres, ya. Lecherita, ¿a dónde vas? ¿A por leche o a por pan? ¿Tienes novio? Ya lo creo. Que se llama Timoteo. Sube al piso, tira la maleta, mi mamá me besa, yo le beso a ella. China, Japón, media vuelta y ¡pum! Vamos a facer o xogo dos pelombos. Para empezar necesitamos cinco pedras redondeadas. E as pedras se lanzan ao aire. Tes que coller. Unha no aire. As catro que están no chan as deixamos onde caigan. E mientras que lanzas unha, tenemos que intentar coller unha do chan. Fiximos unos bancos. Martín. E trouxemos da casa e poden ser grandes ou pequenos. Collimos unhas pegatinas para adornar o zanco para que non sea tan soso. E despois con un taladro hicimos uns buratos e puxemos as cordas. Así es como se fai unos zancos caseiros. Son grandes. Imos facer unhas maracas con dous latas de atún. Primeiro temos que echar unhas pouquiñas lentellas na lata. Logo teñemos que poñer a outra lata encima. E a continuación, para que non rompan, temos que poñerlle cinta. E agora xa podemos tocar as nosas maracas. Vou explicar como se xoga aos policías e os ladróns. Primeiro divídense en equipos de cinco en cinco. Uns son ladróns e outros policías. Faise así. Melón, melón, tú serás un buen ladrón. Sandía, sandía, tú serás un buen policía. Melón, melón, tú serás un buen ladrón. Perdón. Sandía, sandía, tú serás un buen policía. Melón, melón, tú serás un buen ladrón. Sandía, sandía, tú serás un buen policía. Melón, melón, tú serás un buen ladrón. Sandía, sandía, tú serás un buen policía. Melón, melón, tú serás un buen ladrón. Despois, os policías teñen que deixar 10 segundos para que os ladróns escapen. Os policías teñen que pillar os ladróns e a cárcere é a porta. Os ladróns teñen que librar aos seus compañeiros e os policías teñen que impedilo. Unha vez que se acabe o xogo. Despois, cando están todos pillados, pois acaba a partida e cámbianse os papeis. Imos xogar. Vamos xogar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O xogo das damas. O xogo das damas o fixemos cun taboeiro de cartón, pintando cadriños de cores. En este caso nós o fixemos de cor cartón e negros. E para utilizar as damas utilizamos chapas. Para empezar a xogar o xogo, primeiro temos que colocar unhas pezas negras do taboeiro. O xogo xógase movendo as damas hacia os lados. E xa podemos empezar a xogar. Para comer temos que ter nuestra chapa, nuestra dama e a outra de outro equipo enfrente e ter outro cadrado libre para poder pasar por encima e comer. O xogo acábase cando as damas do outro equipo xa non queda ningunha. Ti, para. Pero tienes que acabar na pantalla. Acabei. O xogo da Reina de Francia ten dous equipos. O equipo deste lado ten que chegar aquí. Este equipo é o mesmo. Se che tocan, tes que volver a empezar. Collemos 28 pedras máis ou menos do mesmo tamaño. E pintámoas de negro. Despois, con un rotulador blanco, marcamos as fichas. Finalmente botámoslle verniz cuns pinceis. Dous compañeiros colócanse enfrente e poñendo as mans así. O que está abaixo ten que intentar chegarlle ao de arriba. E o que ten as mans na posición de arriba ten que intentar separar as mans. Despois dunhas voltas, cambiamos as posicións das mans. Perde o que Lle dei máis veces.